As forzas e corpos de seguridade do Estado desempeñan un papel crucial e fundamental en Galicia para manter a seguridade e a orde pública. Actualmente están desenvolvendo as súas funcións en condicións inadecuadas. Vimos de manter unha reunión cos sindicatos policiais e as asociacións profesionais de Garda Civil e manifestaron o seu descontento polo estado das infraestruturas, pero tamén pola falta de equipamento e material que impide que exerzan o seu labor en condicións de seguridade e de eficacia. En Galicia, como no resto das comunidades autónomas, os retos do aumento da criminalidade e tamén da percepción de inseguridade pois nos levan a pedir unhas ferramentas máis modernas para garantir que se fagan as súas funcións en condicións de seguridade, de eficiencia e de transparencia. Por iso, dende o Partido Popular de Galicia, vimos de rexistrar unha iniciativa no Parlamento para instar ao Goberno de Pedro Sánchez a que cumpra dunha vez por todas coas forzas e corpos de seguridade do Estado.